Moi bo día a todos e a todas. Gracias por acompañarnos un venres máis na rolda de prensa na que pasamos a informar dos asuntos que vimos de aprobar na Xunta de Goberno. E falando dos principais asuntos, darei conta, en primeiro lugar, de que hoxe aprobamos preto de 1 millón de euros para continuar mellorando a mobilidade nesta provincia. É unha inversión que vai a permitir acometer o acondicionamento nun total de 11 estradas nos concellos de Ribadeo, Foz, Ourol, Ribas de Sil, Friol e Begonte. E tamén hoxe aprobamos 3 convenios de colaboración por prácticamente 800.000 euros de investimento conxunto entre os tres para os concellos de Lourenzá, Burela e Ourol. Consisten nestes convenios na posibilidade de que os concellos poidan continuar ofrecendo máis e mellores servizos aos seus veciños e veciñas. Vou a comenzar afondando no que ten que ver coa mobilidade, porque licitamos novos proxectos por preto de $500.000 para realizar melloras nas estradas provinciais na comarca da Mariña. En Ribadeo, melloraremos a LUP 5204, que vai de Cedofeita a Rego Corto, por Arante, cun orzamento de 216.000 euros. Concretamente, arranxaremos un treito de algo máis de 3 kilómetros, dende o kilómetro 3600 ata o 6760, con un prazo de execución de 4 meses. As obras que se van a realizar consisten na apertura de cunetas, na limpeza de drenaxe e pavimentación con aglomerado en quente, tamén sinalización horizontal da vía. No caso do Concello de Foz, realizaránse varias actuacións en 7 estradas provinciais da costa de Foz que conectan núcleos costeiros, zonas residenciais e accesos a praias como Llas ou Arealonga. O investimento é de case 250.000 euros e ten como obxectivo reforzar a seguridade viaria e mellorar a mobilidade nunha das zonas con maior afluencia turística da Mariña. Concretamente, estas obras van a afectar as vías provinciais LUP 2001, 2002, 2006, 2009, 2011 e 2013. O orzamento de licitación desas actuacións é de case 250.000 euros e van a ter un prazo de execución de 4 meses dende que comecen os traballos, que van a consistir na limpeza de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e tamén a sinalización horizontal. E, ademais, este proxecto inclúe a ampliación da beira rúa na rúa Eduardo Pondal para mellorar a seguridade peonil na contorna do centro escolar. En definitiva, trátase dunha actuación que vai a permitir mellorar unhas vías consideradas fundamentais na mobilidade do municipio mariñá de Foz e para o acceso ás zonas turísticas do litoral focense. Continuando con esas cuestións que melloran a mobilidade da provincia, tamén hoxe adxudicamos obras de mellora por un importe conxunto que ascende case a $500.000 para, en primeiro lugar, traballar no Concello de Ourol. En este caso, destinamos á empresa Carferlo SLU por case 110.000 euros a execución das obras de reparación dun treito da LUP 3807 nese Concello, en Ourol, que é a vía que conecta as parroquias de Bravos e San Pantaleón, o paso por Foxo. Os traballos van a afectar a un tramo de algo máis de 3 kilómetros e consistirán na reapertura de cunetas, na reparación de danos e tamén na repavimentación da vía. Tamén adxudicamos hoxe á empresa Obras e Saneamentos de Galicia SL por un pouco máis de 135.000 euros a reparación dun treito da LUP 5301 no Concello de Ribas de Sil, mellorando un tramo de case 2 kilómetros desta vía que vertebra o Concello e comunica o núcleo urbano de San Clodio cos distintos miradoiros de montaña ata Alto da Cruz. Neste caso, en Ribas de Sil, os traballos tamén van a consistir na reapertura de cunetas, na pavimentación con aglomerado en quente e no repintado da vía. É un proxecto beneficioso para esta estrada porque quedaría mellorada prácticamente en todo o seu trazado e porque dende esta institución provincial xa se mellorou anteriormente outro treito da mesma estrada, concretamente o que vai entre os kilómetros 3,1 e 6,2. E, por último, adxudicamos por algo máis de 275.000 euros á empresa Ecoasfalt S.A. a contratación das melloras dun tramo de case 11 kilómetros
na LUP 2106 no concello de Friol, un proxecto para a estrada que conecta este municipio co lugar de Lousado por cima de Vila e vai a quedar completamente renovada. As obras van a consistir tamén na reapertura de cunetas, na reparación dos danos existentes, na repavimentación completa da vía e na reposición da sinalización vertical neses 11 kilómetros de trazado, e o prazo de execución destas tres obras vai a ser de 4 meses. Son novos investimentos que amosan o compromiso da Deputación de Lugo coa mellora da rede viaria provincial, na que estamos traballando en todas as estradas, sen diferenzas políticas e atendendo únicamente as necesidades reais de conservación, seguridade e mobilidade de cada municipio, polo tanto, en beneficio de todos e cada un dos veciños desta provincia. E deixando a un lado os asuntos que afectan a mobilidade, continuarei falando de cooperación cos concellos, porque tamén hoxe aprobamos diferentes investimentos por un importe conxunto de case 800.000 euros nos concellos de Lourenzá, Burela e Ourol. Aprobamos unha inversión de 150.000 euros no concello de Lourenzá para financiar a mellora da nave municipal do recinto feiral de Ponte de Cuñas. Como anunciou a presidenta alí na visita, facémolo co obxectivo de mellorar o estado de conservación da instalación e de garantir unhas instalacións que resulten seguras e axeitadas para o uso público. Este proxecto contempla a renovación da cuberta, a mellora dos cerres, o sistema de evacuación de augas pluviais e esta nave, que conta cunha superficie aproximada de 1.928 metros cadrados, completará as melloras xa acometidas nunha parte do inmoble que foi convertido en centro multiusos. En segundo lugar, tamén para unhas instalacións públicas, aprobamos un acordo co Concello de Burela de máis de 600.000 euros para acometer unha importante obra de renovación integral no campo de fútbol da Marosa, unha das principais dotacións deportivas municipais, e esta é unha actuación que se executará en 2 anualidades co obxectivo de garantir unha planificación ordenada das obras e poder así compatibilizar na medida do posible o uso da instalación mentras duren as actuacións. A primeira fase executarase neste ano, na anualidade 2026, e son as actuacións de maior urxencia que inclúen a conservación da grada sur, a elaboración dos informes técnicos e documentación necesaria sobre a grada norte e a adopción de medidas provisionais de seguridade, así como a demolición de elementos que están deteriorados e que son necesarios para consolidar estructuralmente e pechar a grada norte. Na segunda anualidade, que está prevista para o vindeiro ano, para o 2027, completarase a renovación integral da instalación deportiva. En esa etapa, executarase a reconstrucción da cuberta, a reparación dos asentos e barandas e a construcción duns novos vestiarios que resulten accesibles. É unha actuación que vai a mellorar unha instalación deportiva moi importante para Burela e que permitirá corrixir o seu deterioro despois de máis de 50 anos de uso, especialmente en estructura, cuberta e accesibilidade. E xa por último, en materia de cooperación cos concellos, aprobamos unha nova colaboración co Concello de Ourol para apoiar un ano máis o Festival Aturuxo de Bravos, para o que aportamos algo máis de 20.700 euros. Este é un evento musical que celebra este ano a súa 14ª edición, os días 17 e 18 de xullo, consolidado, polo tanto, despois de 14 anos, como unha das citas culturais de referencia na zona e contribuindo á posta en valor da música, das tradicións e da riqueza cultural do territorio. Ademais, tamén supón un importante revulsivo para a dinamización social e económica do rural, en este caso do municipio de Ourol. Esta achega que facemos dende a Deputación permitirá financiar distintos aspectos da organización do festival, como poden ser a contratación das bandas musicais, a instalación do escenario, o equipamento de son, así como outras necesidades logísticas, entre elas a colocación de aseos e o alugueiro de carpas. E xa para finalizar, aprobamos na Xunta de Goberno de hoxe convocatoria e bases específicas para a elaboración de 3 listaxes de emprego na Deputación de Lugo. Unha de técnico superior de informática, de FP,
outra de técnico en marketing e publicidade e outra de oficial de oficios múltiples. As tres para prestar servicios temporais nos distintos servizos provinciais. E tamén saiu adiante a adxudicación do contrato para o suministro dunha minipala cargadora compacta de rodas con cazo para o parque móvil. Resultou adxudicataria, neste caso a empresa Epromex TSL, que levará a cabo este encargo nun prezo de 68.365 euros. Con esta contratación continuamos coa renovación da maquinaria do parque móvil da Deputación, que, como sabedes, é o encargado de boa parte das tarefas de mantemento e conservación das estradas da nosa provincia. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición se tedes algunha pregunta ou algunha cuestión. Non? Moi ben, pois nada, moi bo día a todos e que disfrutemos na medida do posible desta fin de semana. Gracias.